En Efervesciencia temos falado moitas veces de medicina baseada na evidencia. Tamén, por exemplo, de fisioterapia basada na evidencia. E esta tarde, entre outras cousas, habemos de conversar sobre educación basada na evidencia, un tema no que aínda non nos metemos. E para eso contamos esta tarde con Fátima García Doval, que é mestra especialista en pedagoxía terapéutica, audición e linguaxe e orientadora. Doutora en didáctica e innovación e investigadora en comunicación e accesibilidade baseada en dispositivos móviles. Bueno, decimos todo isto porque iremos saltando dun campo a outro. Moi boas tardes, Fátima. Hola, boas tardes. Educar, ti dis que é unha ciencia, pero tamén é un arte. Sí, ten un pouco de ambas as dúas facetas. Hai que saber, evidentemente, a que cuestións teñen unha fundamentación científica, pero tamén hai cuestións que teñen moito que ver coa habilidade persoal, e iso é algo que vai en cada un e na capacidade que tes para conectar cos teus alumnos, e iso sí que non hai unha receta máxica para isto. Fátima García Doval deu a última conferencia de escépticos no PAF, esa mítica cita en Santiago de Compostela, o último venres de cada mes, onde se falan unha chea de temas, entre eles moitas veces de mitos. En educación tamén hai mitos, e deso falaches. Sí, en educación perviven e, ademais, non só perviven así como un resto, como un recuncho oscuro, sino que florecen e que se multiplican con moito brío moitos mitos acerca de educación, ¿no? Sí. Claro, mitos que son, de primeira soan ben, non? Como decir que para ensinar a un alumno, a un rapaz, como exemplo, temos por aquí a Max, que anda por aquí conosco, para ensinar a un rapaz temos que buscar o mellor xeito de aprender, o seu estilo de aprendizaxe. Sí, este é un mito que, como casi todos os mitos, ten unha parte de verdade, pero unha parte que non o é, non? E certamente hai que coñecer o alumno para poder darlle clase. Decía Ausubel, que é un dos grandes teóricos da educación e da psicoloxía da aprendizaxe, decía que se pudera resumir toda a súa obra sobre a pedagoxía, nunha frase sería: averígüese o que o alumno sabe e ensínese en consecuencia. É dicir, evidentemente tes que coñecer ver de onde partimos a persoa que tes diante, o que sabe e como aprende e como lle gusta, o que lle motiva, pero iso non quere dicir que lle teñas que enseñar así ou solo así. É dicir, por moito que a mí me guste aprender leendo manuais, eu non aprendo a conducir lendo un manual. Non só lendo un manual, é dicir, tarde ou temprano me terei que poñer pois ao volante e conducir, ou igual a aprender a montar en bici, é dicir, non se pode aprender a montar en bici lendo un manual sobre montar en bici. E falando de montar en bici, outra cousa que contaches é tamén este mito que ten a súa parte de verdade, pero a súa parte tamén que non o é, é de que hai certas idades para aprender certas cousas. Efectivamente, o problema que temos os adultos, eu sempre poño ese exemplo porque aprendín a montar en bici moi tarde, pero aprendín sin ningún problema. Que ocurre? Que os nenos, os pequeniños, non teñen a percepción do perigo e entonces pues, se botan para adiante. Os adultos estamos seguros de que si nos caemos por esa costa nos vamos a abrir a crisma e entonces vamos con medo. Pero o problema non é o desenvolvemento cognitivo, ¿verdad que sí? E o problema é o medo que temos a caernos e facernos dano. Moi boas tardes, Aboa. Hola, boas tardes, Manuel. Hola, boas tardes, Fátima. Hola, boas tardes. Hola. Oxe, mirade, oxe veño con meu tatarra-tatarra-tatarra-tatarra-tatarra-neto, Max. Max Einstein, que está aquí. Hola, Max, que tal? Bueno, gustalle moito a súa boa. Max va a ser, xa que falamos de educación, vamos a facer aquí, va a ser o noso probador. Mira, bueno. Fátima, abúsase das aboas incluso cando estamos no alén. Xa ves. Bueno, a boa de Einstein, a nosa principal colaboradora, que nos conta? Mira, vou aproveitar para dicir unha cousa, a metade das frases que se lle atribuen, mira, está pasando bomba o meu tatarra-tatarra-tatarra-neto. Mira, non sei por que será. A metade das frases que se asocian ao meu neto, a Albertiño, son falsas, non as dixo el.
pero molan. Sí. Quedan ben. E eu estou por incorporar unha nova frase para que lle atribúan a Albertiño, a ver se nos entra ben, así nos nosos miñolos. A ver. Cando dicimos que as novas xerracións aprenden cada vez menos, esquecémonos de que nós tamén fomos unha nova xerración nalgún momento. A ver, é certo ou non é certo que os denos de agora saiban menos cousas? Non é certo. De feito, normalmente cando se critica que aprenden menos, estamos falando normalmente de contidos curriculares, daqueles contidos que aprendemos, por decirlo así, dentro de asignaturas en a escola. E se facemos unha comparativa entre os currículos, entre o primeiro currículo que houve así, un deseño curricular establecido en España, que foi o da Lei dos 70, e o que temos agora, por exemplo, pois evidentemente os que temos agora están bastante máis, non vou a decir cargados, pero sí enchidos de contidos detallados. Eso non quere decir que igual non se traballaran antes, é decir, hai cousas que antes non se explicitaban e ahora sí. Uh-huh. Pero, dende logo, menos de ninguna maneira. Ou mellor, cousas diferentes. Evidentemente, hai cousas que eran moi importantes cando nos estudiamos, que ahora igual se pasan un pouco máis de puntillas. Igual que cando nos estudiamos, igual era moito máis importante facer boa letra, e ahora igual non é tan importante esa letra primorosa, non? Home, pois, entón, que pasa? Que hai modas, eh? está pasando bomba. Hai modas en educación, porque, mira, pregunto isto, porque cada vez que me cruzo con John Vain, sabes, John, o dos diagramas, bueno, ali no alén, pois, facemos moitos chistes así un pouco verderolos sobre interseccións, unións e todo iso. Eh? Non nos imos contar agora. No, ademais está aquí Max. Pero tamén me lembro da xerración de nenos que tiveron que aprender os diagramas de Ben, que despois non nos volveron ver na vida. Sí. Non. A xeración... O mellor nalgún pasatempo, nalgún xornal, pero... Sí. Para facer chistes. Na xeración de XB estivo prácticamente durante moitos anos de moda un modo de ensinar as matemáticas que partía das teorías de conxuntos e que se traballaba con diagramas de Ben e que, bueno, pois se trataba, se explicitaba moito xa nos primeiros cursos como se relacionaban os conxuntos entre sí, pois se eran, tiñan pois un tipo de correlación ou outro, ou un tipo de intersección ou outros, non? Eso hoxe por hoxe non se utiliza, pero se utilizan outras modas. Igual que pues aí atrás houve uns anos no que parecía que non podías ensinar matemáticas se non tiñas unha dúcia de ábacos na clase, e esas modas veñen e van. Non, evidentemente, se o profe está convencido de que só lle vai axudar e o usa ben, pois estupendo, pero eso non implica que sea objetivamente mellor. O mellor é que o profe é bo, utilice unha técnica, utilice outra, porque sabe utilizar ben, porque ten ese coñecemento e ademais ten esa arte de tratar cos alumnos, por eso saen os resultados. Sí, e a veces tamén por inseguridade, non? Pensade, quero que non malinterpretemos este exemplo, pero que me parece moi gráfico. Si recordades, cando Dumbo tiña que aprender a voar e non era capaz e se lle dá unha pluma e con esa pluma aprende a voar, porque está convencido de que pode. Moitas veces os profes estamos sometidos a tal presión social, porque parece que todo facemos fatal, é dicir, si A porque A, si B porque B, que esa sensación de presión implica que xa non sabes o que estás facendo ben e o que estás facendo mal. E moitas veces te agarras a procedimentos, a receitas de cociña, porque estas modas non deixan de ser unha receita de cociña para ir a clase. O que está funcionando non é esa receita. Podías facer eso como podías facer calquera outra cousa. O que está funcionando eres ti, o que pase que eso dache ese plus de seguridade para que as cousas saian ben, non? E exemplos destos os temos en educación, pero os temos en calquera campo do coñecemento, non? Eu coito que en educación é especialmente significativo isto que estás a falar da importancia do autoconcepto que teñen de si mesmos tanto os profesores como os alumnos, non? Tanto ese de si se pode, que é importantísimo a educación. Para falar desto, recordei unha cousa que lera, dunha cousa que chama efecto Hawthorne ou algo así, que isto era en tempos de Edison, que Edison o da bombilla, o me dixo que probablemente nas fábricas melloraría a producción se os traballadores tivesen moita mellor iluminación. Entonces fixeron no sitio este, na fábrica esta, fixeron o estudio de darles maior iluminación e ver se aumentaba a productividade. E a productividade, de feito, aumentou. Pero dixeron, e se a baixamos? E baixaron a luz e tamén aumentou a productividade. Que pasaba?
que os traballadores estaban moi motivados de ser obxecto de estudio e eso facía que tivesen ir máis para adelante. E tamén hai moitos exemplos no mundo da educación de decirle a un neno, houbera un condado en Inglaterra que daban unhas pastillas de aceite de peixe durante non sei cantos anos e que era un barrio peliagudo, pero todos foron adiante porque pensaban que era a pluma de Dumbo. O sea, era cousa dicindo, somos especiais, somos estos, podemos, valemos, vamos adiante. Inda que hai 50.000 estudios que din que o aceite, afortunadamente, o aceite de peixe que non mellora as capacidades cognitivas. Isto en educación é un arma ben utilizada, superpoderosa. Sí, o que se chama o autocumplimento da profecía ou a profecía autocumplida. E hai un montón de estudios, os máis clásicos son os de Rosenthal e Jacobson, que colleron a grupos de alumnos, a dous grupos de alumnos, divididos o show, e lle dixeron aos profesores, este grupo é un grupo excelente e posiblemente non vos asustedes, porque van a conseguir uns resultados impresionantes, seguramente isto vai a ser así, porque fixemos un estudio e son estupendos. E este grupo pois, é normaliño e vai a avanzar como boamente poida, porque bueno, é normal. En realidad estaban repartidos o show. O que fixeron, tanto Rosenthal como Jacobson en primaria e secundaria, porque valoraron cos dous niveis educativos, foi comprobar primeiro, digamos, o nivel de coñecementos e o nivel de desenvolvemento cognitivo deses grupos, e por decirlo así, resumindo moito o estudio, gardalo nun caixón e non miralo. Dividilos ao show e deixar que pasara o curso e observar que facían os profesores con esos alumnos. E despois, a final de curso, volveron a pasarlle estas probas. Non só os alumnos que dos que os profesores pensaban que eran moi bons tiñan mellores notas, porque podías decir, o profe pensa que mellor e entonces lle pon mellor nota, sino que ademais efectivamente melloraran moito máis que os outros en estudios independientes. E observando que facía o profesor, e que inconscientemente, entendemos que non é unha cuestión que se faga a propósito, sino que pasaba porque sí, porque era parte do traballo do profesor, e así era como implementaba, lle daba máis oportunidades de resposta aos alumnos que creían que eran mellores. Cando a resposta non era boa, o profesor a reformulaba de tal maneira, un pouco como para corregir aquilo que non dixera de todo ben, co cal o alumno tiña un feedback, eran moito máis tolerantes cos erros, dábanlle máis oportunidades de resposta, é dicir, preguntábanlle máis, valoraban máis as aproximacións, tiñan mellor actitude cara a eles ao respecto de darlles máis opcións de proba, por exemplo, e todo isto pues, evidentemente conseguía ao final que o alumnado avanzara moito máis. Está tocando piano, pero Fátima, ¿está tocando ben? No sabemos. No sabemos. ¿Reconoces esta música? No me atrevo. Vale. Esta música tócase con esta man. Cunha man, coa man esquerda. Sí, ahora sí. Sí, ahora xa sabes. Por eso decía o de Max, porque esta composición é para ser tocada cunha súa man. Ravel, y esto lo contaches en una charla. Sí. Está compuesta para Wittgenstein, un dos grandes pianistas do século XX. Sí. ¿Cómo es? Concerto para man izquierda. Wittgenstein era pianista y era un gran pianista, de feito, con unha prometedora carrera, pero, bueno, unha guerra mundial acabou con que perdera o brazo dereito. E, pois, o normal, entendendo normal como habitual, sería, pois, que esta persoa deixara a súa carreira musical e se dedicara, pois, a outra cousa, ou mellor a compoñer, pero, dende logo, non a tocar o piano, porque, bueno, o piano, con 10 dedos vas escaso, pero con 5 vas moi, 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 moi apurado. O dis por experiencia. Sí. Tento tocar o piano de vez en cando. A mí me fan falta as dúas mans para tocar algo parecido a isto, e con 10 dedos non chego. Pero o que fixo Wittgenstein foi non arredarse e pedir que lle compuxeran
que lle compuxeran obras para a man esquerda, e un dos que o fixo foi Ravel. Bueno, Ravel é un dos grandísimos compositores, de un monstro da composición no século XX. Moitas veces non nos damos conta do estupendo compositor que era, e se nota en cuestións como estas, non? En ser capaz de compoñer algo que enche tanto de son como este concerto, e está tocado con unha sola man. Se a mí o a calquera dos que estamos aquí nos deixan un pouco perdida a China, posiblemente nos sentiramos un pouco como persoas discapacitadas, porque non seríamos quen nin de coller un autobús, nin de preguntar por un enderezo. A discapacidade é algo moi relativo, non? Sí. Ese non que lle digan a xente que levamos próteses, non, Manuel? Refírome ás gafas. Por exemplo. Sí, de feito é unha cuestión común cando falamos de diversidade funcional. O exemplo clásico é cando lle preguntas a un auditorio quen é discapacitado, quen leva próteses, e ningún dos que leva gafas se sinte aludido. Eu sen as gafas non sería quen de ler. Ou seja, eu sen as gafas non podría facer unha vida normalizada. Hai un texto moi moi bon que, bueno, é dunha autora estadounidense, nun libro que se chama Disability is Only Natural, que a discapacidade é unha cousa natural, na que fai un relato do que sería unha persoa que ve nunha cidade montada por e para cegos, con persoas cegas, e como esta persoa de repente é o raro e o que se sinte discapacitado. Por exemplo, todos temos unha discapacidade que si se fai de noite e non temos luz, non vemos por onde vamos. Pero iso para unha persoa cega non é un problema, non é un problema engadido. Entón, depende un pouco, digamos, dos recursos que temos socialmente e no entorno físico, no seu redor, e da práctica que teñamos para desenvolvernos con ou sin eses recursos. E, por exemplo, neste exemplo de que nos chimpan en China e realmente seríamos como unha persoa con discapacidade intelectual, porque non seríamos ninguén de comunicarnos, nin de entender mensaxes escritas, nin orais, pero claro, se agora levamos un móvil que te traduce do chino, que xa os hai, que lle quitas a foto e traduce do chino, entonces xa mudas esa discapacidade. E eso é no que ti durante moitos anos, como mestra, estiveste a traballar, a utilizar recursos, algúns que xa temos e outros que hai que adaptar para axudar na educación, no eido da diversidade funcional. Sí, porque todos precisamos da tecnoloxía continuamente. Eu non sería capaz de falar coa miña familia agora mesmo porque estou aquí e non estou na miña casa, pero teño unha tecnoloxía que é un móvil que me permite salvar esa distancia, que para min é un problema. Non sería se tivera capacidade de telepatía, por exemplo, pero non a teño. Entón, para salvar esa discapacidade, pois teño o móvil. O mesmo ocurre cando unha persoa non se comunica oralmente ou por escrito porque non pode, pois unha persoa que utiliza un sistema aumentativo de comunicación como poden ser os pictogramas, non? E dese xeito salva unha eiva que ten, que non é capaz de utilizar a lingua oral ou a lingua escrita, pero a salva dun modo normalizado, que utilizando un móvil, como eu salvo as miñas eivas, porque todas as temos. O que temos que cambiar a perspectiva de que hai unhas que son máis importantes que outras, porque iso depende moito de moitas situacións diferentes. E falas do móvil, o móvil que, por exemplo, a xente da comunidade xorda, de cando se inventaron os SMS, lles cambiou totalmente a vida, ou mesmamente as tablets. Sí, nos traballamos moito con tabletas porque traballamos moito con rapaces que utilizan sistemas aumentativos de comunicación baseados en pictogramas, e entonces, bueno, un pictograma, un dibuxo. Todos estamos acostumbrados a utilizar pictogramas, o que pasa é que non somos conscientes de que cada vez que vamos ao baño miramos as portas e vemos que pictograma identifica. E ás veces é un pouco complexo, hai que dicilo. Sí, porque facer pictogramas sí que é un arte e unha ciencia, ademais. E hai moito traballo detrás da elaboración de pictogramas. A xente que elabora pictogramas ten que traballar moito coa conceptualización que hai detrás dese debuxo. E non sirven todos para todos os casos, nin, bueno, digamos que un proceso bastante máis complicado que dibuxar aí catro rayas ou unha cara ou unha persoa, o que chamamos un sticky man, non? O señor home de pauciños. É bastante máis complicado que eso. Pero aínda así, é dicir, os debuxos ocupan
e o tamaño que tes de pantalla nun móvil cada vez é máis, pero por moito que sea, non é o mesmo que tes nunha tableta. Entón, a tableta dache esa vantaxe. E ademais agora temos a vantaxe que xa estamos moi impregnados da cultura maker, o de facelo ti mesmo, non esperar a que alguén invente unha cousa, xa podes cacharrear e inventar ti. Sí, la verdade é que estamos traballando moito en esa línea, porque ademais as persoas son todas diferentes, entonces aquelo de que eu espero e que veña unha solución que me arranxe todo, pues, o me pode pasar, porque evidentemente hai solucións baseadas no deseño universal, como que comentabas, os SMS. Cando eu envío un SMS, ti non sabes se eu son unha persoa xorda ou unha persoa que oi. Uh-huh. E iso é, digamos, baseado no deseño universal, é cómodo e útil para moitísima xente, salva moitísimas cuestións, e vale para unhas persoas e para outras non, pero como moitas outras cousas. Pero hai outras cuestións que tes que facer para a persoa, é dicir, o exemplo que vos poñía de rapaces que están dentro do trastorno espectro autista e utilizan pictogramas para comunicarse, que non son todos, son uns cuantos, un espectro porque é moi variado, aí dentro hai moitísimas situacións diferentes, pero o neno A non é igual que o neno B, e o neno A non é igual hoxe que dentro de dúas semanas, ou tres, ou cinco, ou un ano. E entón hai que facer yo e hai que facer yo no momento. Non podes estar esperando, decir, un neno non espera que te inventes algo. Él vai a ter esa necesidade hoxe, e se a solucionas ben, e se non a solucionas, pois tirará por un lado ou polo outro. Non? Pero por eso non temos tempo que perder, e evidentemente hai que fomentar que profes, terapeutas e incluso pais traballen esa línea de buscarse la vida. E que agora, ademais, hai ferramentas maravillosas que están pensadas para outras cousas, pero que se poden tirar moito proveito. Estou pensando, por exemplo, o Cinetic este, que é un sensor para videoxogos, pero que ten infinidade de aplicacións para xente, para que se poida comunicar cunha máquina. Incluso hai xogos de a double liña que sube e baixa. Sí, o Mindflex. Exactamente, que sí. Xente que ten moi complicado comunicarse, ten unha ferramenta que fai que ese casco Jedi que se poida comunicar. ¿No? É moi difícil, é dicir, controlar por BCI, que realmente o que ten un Neurosky, que é a empresa que fabrica o Mindflex, o xogo da boliña do que estamos a falar, é un BCI, un Brain Computer Interface, non? Unha interface cerebro-máquina. No proxecto de investigación no que eu traballo, que é Accegal, no que eu estou facendo o meu traballo de investigación, eu son unha das codirectoras, outro é Enrique Costa, meu compañeiro de Teleco. Sí, telecos e pedagogos poden colaborar e hasta se entenden. O capturaremos entón para outra. Salen cousas moi moi chulas. Pois traballamos con intentar utilizar cascos pois deste estilo para capturar impulsos cerebrais e con eso facer comunicación. Evidentemente, hoxe por hoxe, con cascos de precio razoable, podemos ter 0-1, é dicir, activo ou non activo, pero é como tocar nunha pantalla, e sería maravilloso para xente, por exemplo, que ten unha parálise cerebral espástica moi forte, que cando intenta facer un movimento voluntario lle dan espasmos e entonces non é capaz de tocar en un sitio determinado. Traballar con un casco de BCI sería fantástico. Pero bueno, hainos moi bons, pero moi caros, e os que son a prezos un pouco máis que calquera podería acceder, todavía nos queda un pouquiño de traballo de software para poder afinar. Nos logramos, por exemplo, con unha aplicación que temos xa específica para comunicarse persoas con diversidade funcional, unha porcentaxe de acerto do 75%, eso non é suficiente, é dicir, un 25% de fallo na vida dunha persoa é moi complicado. Claro. Entonces, pues é un camiño no que seguimos traballando, pero de momento non temos unha porcentaxe de éxito moi alta, pero bueno, si, por exemplo, unha dos momentos máis bonitos da miña vida foi co xogo ese da boliña, con un rapaz con unha parálise cerebral bastante, bastante difícil, con moitos espasmos, e co casco, e xogando co seu pai. Entonces o pai o que facía era, facía avanzar o ventilador, si coñeces Neuro o Mindflex, levou un ventilador, e digamos que co casco, a concentración o que permite pensando que
concentrándome permite que o ventilador xire máis rápido. Tanto máis rápido xira, a boliña sube. Entón, digamos que o rapaz controlaba a altura da boliña e o pai avanzaba, digamos, no circuito de obstáculos. Entón, colaborando, xogaron xuntos por primeira vez. Evidentemente, a nai choraba, o pai choraba, o neno choraba, chorábamos todos, non? Pero de alegría. E un momento super emocionante porque era o primeiro xogo no que podían con intencionalidade interactuar os dous. Vamos facer, xa que temos aquí a Max, imos facer un experimento con el, non? A ver canto saben os nenos hoxendía con respecto os de antaño. Max, onde nace o río Miño? Non sabe. Pero espera. Cantas luas ten a Terra? E Marte? 2. E Júpiter? 60. E Saturno? 62. Cal é o planeta que está máis cerca do Sol? Mercurio. Saben ou non saben? Saben. Están ben situados no sistema solar. Cal é o teu planeta favorito? Neptuno. Por qué? Porque me gustan os ventos. Que bonito. Neptuno, Neptuno. A boa de Einstein, eu creo que os está moi fachendosa. Estou levitando agora neste momento. Xa non vou necesitar teletransporte. Professores, protetores das crianças do meu país. Para min, os mestres, o digo, sempre o direi, para min, son seres dignos de admiración total. Bueno, non é porque teñamos aquí a Fátima, pero sí, Fátima García Doal, moitísimas grazas por achegarte aos nosos estudos. Grazas a vos. Na sala de aula é que se forma un cidadán. Na sala de aula é que se muda uma nação. Na sala de aula não há idade nem cor. Respeite o meu professor. Batam palmas pra ele. Batam palmas pra ele. Batam palmas pra ele. Que ele merece. Batam palmas pra ele. Batam palmas pra ele. Batam palmas pra ele. Que ele merece. Professores, protetores das crianças do meu país. Eu queria, como eu gostaria, de um discurso bem mais feliz. Porque tudo é educação, é matéria de todo tempo. Ensinem a quem pensa que sabe de tudo, a entregar o conhecimento. Na sala de aula é que se um cidadão, na sala de aula é que se muda uma nação, na sala de aula não há idade nem cor, por isso aceite e respeite o